Ahora sí. Ahora sí. Bueno, pues vamos a dar comezo a esta palestra de mulleres deportistas rianxeiras. Eu vou actuar como moderador, son Mario Brento Ucedo, levo 11 anos remando no Clube de Remo Cabo da Cruz de Boiro, aparte son youtubeiro, publicista e estou rematando un máster de xénero no USC. Bueno, creo que unha boa maneira de empezar é como que comecedes presentándonos a vos mesmas e a vosa trayectoria deportiva, se queredes, tal. Por onde queres empezar? Pois eu son Zaira, levo 10 anos en Vila García xogando no Atlético Rousana e desde prebenxamín xoguei no Unión de Rianxo. E xa está. E xa está, todo eso. Eu son Sara Marcuño e, bueno, comecei xogando ao fútbol haberá uns 5 anos e a miña trayectoria deportiva limítase a eso. Eu son Lucía e, como Sara Marcuño, tamén levo sobre 5 anos no Clube de Unión. Eu son Laura Gómez e levo como 9 anos xogando ao fútbol. Estudio un ciclo de Administración e Finanzas. Eu son Viviana Bermúdez e tamén xogo no Clube Deportivo Unión. Bueno, antes tamén remei en Rianxo e xoguei ao voleibol no pabellón aquí en Rianxo tamén. Ninguna remeira, pero bueno, que hai. Bueno, poderíamos empezar un pouco falando sobre a situación das mulleres no deporte. Bueno, todas saberedes máis ou menos como é, por razóns obvias, pero bueno, estaría ben profundizar un pouco sobre como percibides vos os deportes masculinizados ou as trabas que atopades vos na vosa práctica diaria de deporte en relación con outros clubes masculinos ou as diferencias que vedes de trato desde o público ou de trato desde as entidades ou desde os clubs entre os equipos de deporte feminino e os deporte masculino. Quere empezar aportando algo? Bueno, houbo xa bastantes diferencias hoxe en día no fútbol, pero xa se están cambiando bastante. Falta moito que traballar, pero non vamos pedir que sea xa porque costa moito traballo. Sempre houbo bastantes diferencias e non se van cambiar de hoxe para mañá. Hai moito camiño largo por traballar. Dende o meu punto de vista, sempre que me preguntan sobre cal é o maior problema que pode haber no fútbol, o sea, con referencia ao ámbito das mulleres, é dicir, ao deporte femenino, eu considero que o maior problema do fútbol é que non existe fútbol base de rapazas. É dicir, ti o mellor tes un neno e aos 3 anos xa o metes nunha escola de fútbol. En cambio, cas rapazas non é así. Xa si prevalecen antes de outros deportes antes que o fútbol, polo de estar masculinizado. Entón eu creo que ese é un dos principais fallos que hai, porque, por exemplo, non é o mismo que ti comeces a xogar ao fútbol con 12 anos que comeces con 5 anos que queres que non é na etapa na que máis na que te vas a desenvolver xa, o sea, como dicilo, non adquires o mismo sendo un rapaz que xa cunha idade determinada. Xa a parte máis, sobre todo, xusto cas habilidades que require o fútbol, en plan de visión espacial do campo e tal. O seu nivel de desarrollo, pois, é máis limitado con edades máis avanzadas, entón sempre será diferente. Nada, sí, que pouco a pouco, nós, por exemplo, onde xogo eu, creouse o ano pasado equipos benxamíns, alevíns, e un equipo promesas que este ano xuntaron os benxamíns e as alevíns, todo femeninos e infantiles, nun mesmo equipo, pero sí que é verdad que desde que leva o club feito, por exemplo, aínda é agora, pasaron moitos anos para que se empezaran a crear. Xa, claro, sí, que eso, aparte tamén no fútbol é algo complicado, porque, por exemplo, nos deportes como o remo, con que sean 4 rapazas, se xuntan para facer un equipo, pero para xuntar, cantas rapazas fará falta para un equipo de fútbol, máis ou menos? Como mínimo 15, 16. Sí, bueno, ela xoga en fútbol 7, con 12, 13, 14, pero sí, é moi complicado xuntar. Sí, é moi complicado xuntar tanto. En relación cos apoios que recibe o fútbol femenino e o fútbol masculino,
tedes algo que aportar? Xa empezando xa por quen vai ver os partidos. No, un partido masculino sempre ten moitos máis espectadores que un partido femenino. Non está considerado a mesma, o sea, que temos a mesma calidade ou, no? O sea, bueno, sí, bueno, obviamente o espectador medio do fútbol é pues, fundamental. Eso tamén condiciona despois o que obviamente vai ver. Claro, moitas veces o público supoño que nos partidos femininos xente que ten relación cas propias xogadoras e non tanta xente que vai porque lle gusta o fútbol. Bueno, despois tamén hai diferencia nos custes, non? Nos cando empezamos tuvamos que pagar un montón, o sea, os homes non. E bueno, ahora pois pouco a pouco imos avanzando, pero pagamos moito. Os homes creo que nada nunca, non? O sea, eu creo que a hora de facer unha inversión en canto ao fútbol femenino costa moitísimo máis polo tema patrocinadores e demais, o sea, non hai ese apoio de primeiras que hai hacia un equipo masculino. A mellor hai moitísimo máis reparo. Cando nos comezamos na Unión tivemos que facer, o sea, un gasto importante. Elevado. Realmente fixámoslo porque nos apetecía e porque nese momento queríamos que seguir o equipo adiante. Pero realmente, botando a vista atrás, daste conta de que foi un gasto bastante elevado. En outras categorías non pasa iso. Xa, claro, bueno, sobre todo categorías masculinas, obviamente. Pero, bueno, claro, eso tamén viendo despois desde retrospectiva tamén é un valor para vos propios, en plan que iniciastes algún proxecto novo na vosa vila, claro. Si, non había. Bueno, despois, en concreto, en mulleres rianxeiras no deporte e tal, si vedes... Pues a repartición, bueno, claro, que aquí só estamos de fútbol, claro. E vos xogas todos no Unión, menos era que xoga no Rosano e tal. Claro, que falta un pouco aquí de variedade de deportes, pero bueno. Bueno, claro, sí, que algo quería comentar, é verdade, claro que hai un par de días empezou a salir un proxecto de lei, que foi un proxecto de lei, non sei se estará aprobado xa, sobre a equidade dos premios no deporte feminino e no deporte masculino, porque hasta agora, obviamente, todas as competicións masculinas, aínda que foran a mesma categoría e a mesma clasificación que a das mulleres, recibían uns premios moito máis elevados economicamente. Agora están intentando a que sexa por lei que as competicións masculinas e femininas que teñen a mesma repercusión económica para os deportistas e deportistas. Non sei como percibides vos isto no sector do fútbol, que é o único que podemos tratar agora. Ningún absoluto. Eso pasa tanto no fútbol, no tenis, en calquera deporte. Está claro que, a ver, tampouco podes pedir o mismo premio cando os espectadores non son nin comparables, pero que se axuste un pouco máis ao masculino, podría ser, que non houbera tanta diferencia. Xa, claro, porque aparte do deporte femenino, por exemplo, se vas en remo, que, bueno, obviamente é o deporte que eu manexo, en plan, obviamente vas a unha regata e tes as regatas de, o sea, tes si, por exemplo, se vas a un campeonato, miras todas as categorías, están todas as categorías, pero claro, un deporte que vas especificamente para ver os partidos de un, claro, é diferente, en plan, a percepción que ten, claro, a repercusión económica e tal, pero... Sí, claro, diferente, claro. Pero, o sea, sí, tamén... se ti vas a ver remo, ves masculino e de repente xa está o femenino. Se ti queres claro, ver un partido de fútbol ou de tenis, que ir especificamente a eso, claro. E aparte tamén pagar entrada e tal. Pero, bueno, e aparte tamén, non sei como está o tema da emisión
do fútbol feminino, da repercusión que ten mediática do fútbol feminino con respecto ao fútbol masculino, porque sei que na galega hai programas para o fútbol autonómico e tal, non sei a repercusión que vedes vos do fútbol feminino, o tempo dedicado ao fútbol feminino nestes programas. Sí, eu creo que no En Xogo, por exemplo, pouco ou nada tratan o fútbol feminino. Sí que de primeira división empeza a salir na televisión. Nós, por exemplo, os partidos dos domingos vense en directo nun canal que temos en streaming, pero poucos equipos o fan. Ao final que estás xogando en segunda división e non tes nin a mitad de medios que teñen os equipos masculinos. Xa, claro, aparte xogando a uns niveles tan elevados como pode xogar ti, por exemplo, ou así. Porque é que xa, bueno. Aparte tamén no caso do remo hai pouco, haberá como 8 anos ou así, iniciouse en remo a máxima liga, en remo banco fixo a Liga Euskolabel e a feminina a Liga Euskotren, e comezouse haberá como 8 anos ou así a feminina. Hubo moitísimo lío porque vai xusto antes da competición feminina da masculina, e moitísimo lío en cambiar unha hora para media hora máis tarde para a competición feminina, para que estuvera a competición feminina a un horario máis ou menos decente para que pudera verse. Pareceme un pouco a representación do machismo institucional, que é como en plan importache moitísimo unha media hora menos para que, para darlle cabida ao deporte feminino. Tamén non sei se queríades comentar un pouco o caso de Vero Boquete, supoño que sabedes quen é, que quixeron poñer como o seu nome a un pabillón en Santiago, que non sei que vos parece esta representación do fútbol feminino a vos. A ver, teno bastante merecido, porque leva unha carreira moi larga no fútbol, entonces, como eu non sei de ningún campo que lle puxera o nombre de unha xogadora. Xa, claro. Tampouco hai xogadoras tan coñecidas, o sea, se fala tanto do fútbol para chegar a conocer máis xogadoras, en plan... Xa, claro, que eso tamén é un pouco o problema da representación dos medios do fútbol feminino e da desvalorización, que tampouco non te referentes aos que coñecer, aos que, claro. Pero, bueno, obviamente, que a súa trayectoria, pois, non sei, creo que é bastante merecido e tal. Sí. Bueno, tamén queríamos comentar tamén un caso de boas prácticas, que é o do Club de Fútbol Sala de Burela, que foi o primeiro en potenciar un equipo feminino profesional, o sea, cobrando e tal, obviamente. Pero, aparte diso, o sea, aparte de ter un equipo profesional masculino e feminino, tamén instaurar un protocolo de conciliación familiar para as deportistas que tiveran fillos, con axudas para a compra de material escolar, de días libres de libre exposición para xente que pedir esta prestación, e tamén a renovación inmediata das xogadoras en caso de embarazo, tras o embarazo e a recuperación deste. Tamén quería preguntaros un pouco sobre as prestacións que podedes vos percibir ou o trato dos clubes de Rianxo, bueno, dos vosos clubes de Rianxo en respecto a estas materias. Home, a ver, en canto a embarazos e demais, obviamente non... Bueno, supoño que vos... Bueno, poderíades ter algún, pero creo que non tedes ningún fillo, non? Entón, pois, deso nin... A ver, nos máis ben xogamos por gusto e demais, non está profesional... O sea, obviamente estamos en segunda liga, xogamos porque nos apetece, pero a verdade é que non me parei a pensar nunca en eso, pero... A ver, o seu xogo materno é... Xa, bueno, pero ainda que sexa xogo amateur, o te faz o esforzo de ir a entrenar, a ir ás competicións, e obviamente, ainda que sea amateur, o sea, prefires quedar mellor que peor, o sea, o teu esforzo está aí, o sea, ainda que, bueno, claro, obviamente, ao estar dentro dun clube federada, tamén tes un trato co clube, vamos, o sea, un plan, unhas expectativas ou tal. Pois ni idea, a verdade é que non o planteara nunca. Como non temos ningún xogador así, o sea, é unha situación que non planteara nunca.
Xa, bueno. No, tamén está moito ligado á parte económica. Se ti non tes un bo patrocinador, casa axuda simplemente que levas da Diputación, Concello, non te podes nin permitir un sueldo a cada xogadora como para permitirte eso. Se encontras o Urela, por exemplo, que ten patrocinadores e ten tal, si pode permitirse eses, non luxos, pero ao final si que acaban sendo. Xa, unha situación que debería estar normalizada, claro, pero... que en realidad non está, pero moito é pola parte económica. Ti non te podes permitir pagarlle a unha xogadora, porque senón o día de mañá tes que viaxar a Santander e xa é un gasto hotel, autobús, non tes máis, sabes? Xa, claro, xa. Chegache para esa temporada e vale. Xa, sobre todo, xa, claro, sobre todo o clubes de, por exemplo, nesta zona que hai moi poucos clubes deportivos profesionalizados, bueno, os que hai profesionalizados, pois maioritariamente son o equipo masculino, non o equipo feminino, sí, claro. Si xa estás ligado a un equipo masculino, xa sabes que a maior parte do parte económica vai para aí. Xa, claro, e aparte o equipo usado Burela tamén decían eles desde a institución que se dedicaran todo o esforzo económico solamente ao equipo masculino, este podería estar nunha mellor liga ou pagar a xogadores mellores, pero que o seu proxecto desde o club era que estaban desde o nacemento do club concienciados coa potenciación dos equipos de feminino e masculino e que preferían seguir nesa liña e potenciar os dous por igual que non só dedicar todos os recursos ao masculino e despois, o sea, ao feminino deixalos solo en manter. Claro, está claro. Bueno, con respecto ao caso concreto aos clubes de Rianxo, vedes algunha potenciación non só económica, sino repercusión en plan na xente ou, o sea, a repercusión da vosa trayectoria deportiva ou do voso esforzo ao deporte, a vosa dedicación ao deporte? Si vedes algunha repercusión social ou institucional dende os clubes a vosa trayectoria, ao voso esforzo deportivo? Bueno, antes estiveches no auditorio falando non sei canto unha hora. A ver, témolo un pouco máis difícil nós, porque, eu que sei, tuvemos desplazamentos hasta o Barco de Valdeorras, por exemplo, non temos equipos ao lado da casa. Este ano sí, porque fixeronse equipos novos e todo, pero non é unha cousa que haxa de toda a vida, en plan, foise facendo pouco a pouco e a cousa vai medrando, sabes? Non vamos a pedir todo xa, temos que ir... No que sí que se nota é, por exemplo, cada vez máis nenas empezan a xogar ao fútbol. Nós, o primeiro ano, non sei, non tiñamos para cambios sequera nos partidos, non? Éramos 11, se chegábamos a 11 para un partido xa, e agora, o sea, somos 20 no grupo, así, 20 sobre, en torno a 20. Ademais entraron así bastantes rapazas novas. A eso me refiero. Pero bueno, claro, eso tamén ten que ver, xa falábamos ao principio da masculinización e feminización de algúns deportes e sobre todo, pues, obviamente, o caso do fútbol que o que estamos tratando, que obviamente moitos prexuizos sobre uns deportes ou outros estánse rompendo, moitas rapazas que antes querían xogar ao fútbol e non iban, pois porque ao mellor desde a súa casa non lle deixaban ou polos prexuizos que podería este correxar, pois agora pois dalle igual, ou incluso os seus pais anímanos a que proben o deporte e tal, porque bueno, o sea, un deporte como outro calquera, como podía ir a remo ou piragüismo, porque en Rianxo hai de todos, vamos, claro. A ver, ese medo, eu creo que dende o punto de vista dos pais sigue existindo en gran medida, porque, por exemplo, por exemplo, no caso do Taragoña tiña varias rapazas e tal, pero que pasa? Que a situación para elas non é tan cómoda, porque sí que se dan determinadas situacións que fan que non o sexa. Por exemplo... Como por exemplo? Como por exemplo, eu agora mesmo estou de prácticas no CEPRE Segade, o deporte rei por excelencia no patio é o fútbol. Que pasa? Que incluso
cando unha nena se mete a xogar, aí xa é como, ui, que faz? Este non é o teu sitio. Entón, creo que eso tamén é unha situación que se transmite aos campos de calquera clube, entón, creo que existe unha gran forza de voluntade por parte de algunhas nenas que resisten situacións como, por exemplo, tanto como de marxinación, por decirlo de algún xeito, como de presión, de, por exemplo, non lle paso o balón a ela porque vai fallar, ou sea, ese tipo de situacións prodúcense e eu, o sea, observei-no bastante de cerca agora. Bueno, coñezo unha nena que agora xa ten idade para xogar o sea, na liga femenina, e, pois, seus pais comentáronme que realmente a súa situación cambiou moito porque se sinte moitísimo máis cómoda, que notaron un cambio na súa perspectiva, o sea, na súa forma de ver o fútbol desde que xoga con outras rapazas que cando xogaba no fútbol base con homes. E, por exemplo, Laura, que xogou o sea, con homes durante o fútbol base, eu creo que pudo percibir o cambio que se produce. Ademais, ela que tivo que parar de xogar nun determinado momento, non hai esa continuidade que o mellor pode ter un neno. Eso xa eles notano, o sea, a propia persoa. Entón, eu creo que hai moito que traballar nese aspecto. E o que comentaba ao principio do medo dos pais, creo que sigue sendo moi abundante. O sea, se prefieres que vaya a outro... O sea, eu creo que a súa perspectiva é prefiero que, se pode ser, xogue un deporte no que non vai a sufrir X cousas antes que vai a fútbol, que distío. Ou nun deporte de nenas. Sí, exacto. É verdade. É tan estúpido como sona. Sí, é tan estúpido como sona. É verdade? Sí. Bueno, aparte de que eso, a situación concreta do fútbol feminino, aparte de que non haba de que, bueno, agora decides que está habendo máis, pero de que non houbera esa continuidade nos equipos e de xogar unhas con outras e irvos formando como equipo, aparte de que tamén afectaba a calidade deportiva, o de non poder xuntar equipo ou ter que buscando deportistas novas ou rapazas novas que empezan, que non teñen o rodaxe que poden ter outras para poder formar equipo, pois tamén afecta a nivel psicolóxico para a motivación das propias deportistas, porque non é o mismo poder confiar en ter un equipo consolidado e que poder responderche que estar todo o tempo ca indecisión de a ver se poderemos sacar un equipo, ou a calidade das novas que poden coller no mínimo tempo posible para poder sacar equipo. Sí, unha vez, bueno, isto é unha anécdota personal, pero bueno, unha vez tive unha compañía de traballo que me dixo que foi a un colexo, bueno, como se chamaba antes, o BUPE, bueno, non sei como se chama, pero bueno, era antes, a un colexo exclusivo en plan feminino. Para a miña sorpresa, personalmente, díxome que foi a súa mellor etapa no sistema educativo, porque despois, cando foi ao instituto, non me acordo como se chama, pero bueno, eso, topouse con, bueno, estando nun colexio mixto, en que non podía desarrollar todos os roles que desarrollaba no colexio feminino, porque no colexio feminino, se todas nenas, pois todas as nenas podían xogar ao fútbol, todas as nenas podían facer calquera cousa, todos os nenos se desempeñaban todos os roles, pero despois, ao ir a un colexio mixto, todos os roles, obviamente, tradicionais masculinos, están desempeñados por homes, a esas nenas que viñen do colexio feminino están acostumbradas a vivir con liberdade ou a facer con liberdade todo o que quixeran, por exemplo, xogar ao fútbol, fixera fincapé concretamente porque le gustaba moito xogar ao fútbol cando era pequena, e despois cando foi ao instituto era, pero ti onde vas, marimacho, pero que fa, vai te xogar con rapazas. Sí, eso tamén é algo que afecta directamente, xustamente, ao caso do fútbol. Bueno, pero bueno, eu creo que máis ou menos a todos os deportes que non sexa, claro, deportes feminizados. Bueno, non sei se vos tuvestedes algunha experiencia así concreta con este tema ou así no ambiente educativo, escolar, no instituto.
No. No, en concreto no, pero si es pequeno chegar a un campo e escoitar, mira, teño unha nena, teño tal, que ao final despois tens que demostrar o doble, porque Claro, sí. non xoga, mi máis sabe lle dar, e ao final eres mellor que algún e digo, pois ahora respetámola porque sabe xogar, pero normalmente sempre hai aí ese... Xa, claro, sí, o sea, en plan, sendo un home, si tes algún erro ou Si non eres malo, está, eres sí, malo, claro. pero eres home, pero si eres muller, eres mala xa. Claro, si eres Xa, muller, xa, eres xa. mala polo Por ser simple feito muller. de ser muller. Non ten nada que ver nin a tua situación deportiva, nin o que entrenaras, nin as túas propias habilidades. Claro, si eso é como, claro, ter que demostrar sempre o doble para ter a mitad de recoñecemento que pode ter un equipo masculino, claro, xa. Bueno, non sei como vamos de tempo, así. Tempo de decidir a vos. Bueno, non sei. Bueno, creo que tamén tiñemos no programa tempo para preguntas e tal da audiencia, se queren facer algunha. Bueno, sí que tiña unha dúda, cousas que poñes sobre a mesa, non? Antes falabades de que detectabades, non? Que fomentar o deporte base era unha das melloras, das propostas de mellora que podía haber de facerse. Entón, eu iba a preguntaros se, en concreto, aquí en Escoidean se traen, xa non pico, pero no caso do Clube de Unión, que se está facendo para mellorar ese deporte base? Eu creo que foi neste curso escolar que ao instituto chegaron circulares que, o sea, referidas tanto a nenas como nenos que animaban para ir a probar na pretemporada. Creo que foi neste curso, que me comentou a miña irmá, sí, no instituto. E colexio tamén, No colexio non sei, Sí, colexio tamén. pero que eu sepa... Vale. E funcionou? Home, eu creo que no noso caso, sí. Algúns nenos que se acercaron. Non sei no fútbol base. O sea, eu non vi moitas máis, pero algúns supoño que... Bueno, víramos pero non sei ata que punto foi... E aparte desa, as outras medidas que se poden facer aquí? Por exemplo, nos... En outro sitio que poden funcionar para animar a rapazas a que, xa non digo a que xoquen, sino a que sepan que existides. Xa non é que o practiquen. Nos no Unión temos unha rapaza que creo que acabou ahora en Alevín, que non pode empezar con nós hasta dentro de 2 anos, creo que é, porque non ten edad. Entonces está aí nese parón no que me pasou a min tamén, que tuven que parar. Pero era porque non había equipos, ahora mismo hai equipos, pero para ela xogar aquí cerca non os ten. E bueno, medidas para o que comentabas, eu creo que mesmo charlos no instituto ou algo deso que podría funcionar. Un vídeo, tamén falaron de Sí, de facer un vídeo. Pero non se me ocurre nada máis. Xa, eu creo que eso, o das ferramentas de promoción é unha, o sea, como dixo tamén, era que polo menos que hai moita xente seguro que non sabe nin que ten a posibilidade de practicar ese deporte, sobre todo nenos pequenas que teñen obviamente un círculo social moi cerrado. Agora con internet e redes sociales pois é un pouco máis fácil acceder, pero aínda así, o sea, se eres unha nena, pois tes, o sea, vas ao que che mandan teus pais, o sea, tampouco non tens moito máis poder de decisión, pero bueno, creo que sí que vexo nas redes sociais, por exemplo, un apoio moi, o sea, moi barato e moi sinxelo para chegar a moita xente, por exemplo, como dixestedes vos, de facer un vídeo ou de publicar constantemente nas redes, si tedes perfiles nas redes sociais de Instagram ou Twitter ou Facebook do club, ou facer chamamentos propios ou exhibicións, incluso tamén por propio Rianxo, ou, en plan, por exemplo, no Club de Remo de Boiro, no de Cabo, sí que facían moitos anos ir a institutos na hora de educación física, pois levar 2 ergómetros, que é a máquina de remo, bueno, supoño que sabes o que é, e en plan, rapaces e rapazas que quixeran probar, pois que fixeran, e despois sí que se vía, en plan, que se facía no principio de temporada, obviamente, e despois sí que se vía que moitos rapaces e rapazas que sí que se acercaban ao Club de Remo, que despois caían o 60%, sí, pero bueno, o sea, polo menos, o sea, faste ver
sempre levas a alguén, o sea, sempre hai alguén. E tamén é complicado crear unha base, porque ti si, o sea, ven xente a probar, pero ti desde o propio club tens que ir buscando nenas, por exemplo, vas mirando en outros equipos e diste, aquí hai unha, aquí hai outra, vas a esa nena, nós, por exemplo, o que fixemos é, xuntamos todas, fixemos un adestramento, que pasa? Tens 15 nenas, 7 din que sí e as outras din que non. Claro, ti non podes facer que esas 7 estén un ano entrenando para non competir. Que se fai? Volves ao teu club onde estabas, o ano seguinte volves a probar. Nós tuvemos suerte, xuntamos as rapazas que eran para facer equipo e fíxose, pero non foi cousa dun ano. Foi cousa de 2 anos, e xente traballando, buscando en diferentes clubs que houberan mulleres xogando para que ao final se xuntaran. Que si, claro, por exemplo, son xogadoras, se unha directiva non a respalda en axudarlle, en buscar nenas en equipos da comarca para facer é moi difícil. Claro, xa da parte da directiva tamén recursos propiamente desde os concellos ou desde, desde os clubs. Claro, a parte tamén, eso, como falamos antes, nun deporte como é o fútbol, que non é un deporte individual, non é un deporte nin de equipos pequenos, é un conxunto de xente moi grande o que necesitas para poder ir sacando o club, claro. Bueno, eso. Algo máis? A mí é unha cosa que me chama moita atención, non sei como o vivides vos, non? Que é que nos mandan sobre vos. É dicir, as cotas de xénero, tanto nos equipos directivos como nos adestradores, que despois copan incluso as notas de prensa, non? De quen adestra a quen. Entón, eu sí que me interese en saber, cantos de vos aspirades a estar en xuntas directivas ou a crear outros clubes propios. Porque, ás veces, o máis doado a partir de cero, non? O máis doado sempre é isto, porque son as tuas normas, son os teus valores, son a tua visión, é o teu reparto de cartos, mandas ti, non é como que montas a propia empresa. Cando ti entras nun clube, estás a expensas dos esforzos que quere facer ese clube por ser deste mundo, e non do ámbito polca, non? Entón, a polca refirme a sin querer ou querendo, discriminando por xénero, non? Entón, eu non sei, pregunto-vos a vos, o paja-vos a alegría estar nun clube clubes que deciden facer esforzos a contajotos antes que crear clubes propios? A ver, un club propio creo que vai ser moi difícil porque tens que ter moitos respaldos. Se tens un club como é a Unión, pois xa tens máis categorías, xa... Que categoría? Creo que sei, de biberóns a senior. Tes moitos patrocinadores, tes axudas do concello, moitas cousas. Cambio para un club solo, non creo que chegues a encontrar tantos patrocinadores, pois... Posma a cargo. Entonces a vos económicamente repercutiu fabuloso, non? Formar parte dese clube. Sí, estamos bastante cómodas, a verdade, porque xa non recibimos tanto, pero ahora vense que as cousas van cambiando e as axudas e todo vai se vendo. Pouco a pouco. Pouco a pouco non vamos pedir todo en pouco tempo. Non marca de vos, así que eu non son futbolera. Xa, pero bueno, eles tamén, antes, as vos compañeras tamén dixeron antes que cando comenzaron a xogar ao fútbol que tiveron que facer un gran desembolso económico. Fai 3 anos. Sí. Unha cantidade importante. Moi importante. Empezamos homens. Que? No. A ver, eu, en canto ao tema da autoxestión e demais, sería unha posibilidade, pero principalmente o complicado que vería eu neso sería que deberíamos implicar, non só poderíamos ser nós, porque queres que non somos un grupo de 20 rapazas, deberíamos ter un respaldo de alguén. Non creo que na nosa situación, sendo todos estudiantes, e demais que non temos ese tempo para dedicarlle a cuestións máis institucionais e demais, que necesitaríamos o respaldo de alguén que pudera, ou xa mesmo que fose capaz de moverse neses ámbitos.
O sea, desde, non sei, non vexo, moitas veces hai a imposibilidade xa de dicir non poder entrenar porque tal, non vexo que sea posible a autoxestión sen, o sea, simplemente sendo o grupo que somos. O sea, a media de edad está en 20 anos, non? Sí. Ou menos incluso. O sea, que non... Entón, cando acabes de estudiar, xa des de xogar. No. Non conozco. Eu non sei como explicar. Supoño que ti, por exemplo, tes que presentar subvencións para, supoño que elas dirán que non teñen tempo para dedicarse a ese papeleo todo, que ao final sí que fai falta para recibir bastantes subvencións, que ao final pasas máis traballo do que vas a recibir. Houve un señor que dixo que o mundo se cambia onde se toman as decisións. Era o que tiña toda a razón do mundo. É certo, posiblemente ese señor tiña unha fácil acceso tamén aos poderes de decisión, do que mentrastes aquí decíamos, non? E de sentar en sillas é un espacio de poder que para sentarse aí ten un alto custo sobre as vosas vidas e sobre as vosas en concreto non. Así que disfrutado e sentido. Entón, evidentemente, como xogadoras tenes un teito que vos marcades que unha xunta directiva non. Porque non hai teito, justamente unha xunta directiva, non? Pero, bueno, eu só quería escoitar. Xa, eu iso tamén o vexo moi, o sea, necesario o de que en postos de mando, postos de directiva, pois os ocupen mulleres ou persoas con identidades non normativas, porque ao fin e ao cabo esa xente está facendo decisións sobre todos, que vai facer decisións relacionadas pois cos seus intereses, o sea, ao fin e ao cabo, ainda que queira facelo por que teña a mellor vontade do mundo, sempre vai facelo relacionado aos seus intereses propios en maior ou mellor medida. E, obviamente non é o mismo que nese grupo de decisión ou directivo este unha muller que pode defender os intereses dos equipos femininos, aínda que homes obviamente tamén poden defendelos, e de feito fano tamén, pero creo que lle dá outra perspectiva a toda a xestión dun mando dun equipo directivo, o sea, sexa dun equipo de fútbol, pero extrapolable a calquera deporte ou incluso a calquera situación, vamos. Sí, no noso club, a directiva eran xogadoras, pero, é claro, é o que din elas, é un club solo femenino. Claro. As xogadoras colleron o mando, e si, eran a directiva e tal, pero aí, claro, fai falta xente disposta, non? Xa, claro. A iso. Porque, claro, eu tamén vexo un caso así que me chama bastante atención, bueno, vexo en remo, vexo en todos os deportes en xeral, que sí que vexo que están proliferando moito equipos femininos e deportistas mulleres a moi alto nivel, pero o que non vexo nunca moito é adestradoras, preparadoras físicas, e, bueno, tamén, obviamente, postos de cargos altos en clubes deportivos ou en clubes de calquera cousa. Que, bueno, que tampouco non creo que sexa por falta de formación feminina, vamos. O sea, en plan que... Eso. No caso concreto dos clubes de Rianxo, en xeral, vai avanzando pouco a pouco, no caso concreto dos que teñen un deporte base, xa non é a cruz que só atenden a xente maiores anos, a maioría teñen xa mulleres na directiva. O de Remo ten, o Cruz ten, o Unión ten, o Torrente creo que non, e o baloncesto ten, de feito debe estar casi en paridade, é algo que vai cambiando cos anos, é dicir, non que estea como fai 15, como fai, falo do caso concreto de Rianxo, que o coñezo eu. No caso concreto das adestradoras, é certo que tamén ten que ver, incluso das directivas, porque a Diana, elas acabarán sendo directivas, algunas delas ven no Unión ou no club que estean, ou ven formando un equipo femenino. Evidentemente, elas agora están disfrutando do fútbol e do deporte desde a súa perspectiva, que é de deportistas, e no futuro xa se verá, se deixan, se serán directivas para tentar cambiar as cousas, e probar cambiar as cousas, non. Pero, bueno, un cambio que se está producindo. En Asados hai unha entrenadora que é muller, Marina, que entrena os infantiles, son só o peso da Zaragoza, pouco a pouco. É certo, non é que haxa menos formación, pero no caso concreto do fútbol, e outros deportes igual, ti os cursos de entrenadores, xa digo, son casi de entrenadores, non de entrenadores a entrenadoras, porque o 90%, por decir algo suave, son homes que se están formando. Certo é que despois, para poder adestrar equipos, agora existen os títulos, hai moita máis xente con títulos
homes, ahora mesmo, que iso ten que ir cambiando, vos tendes que ir formando, o presente tense que ir formando, e pouco, evidentemente, pero bueno, sí que a formación é unha limitación a hora de estar, por exemplo, non a hora de ser directivo, porque é exigible por parte da Federación para poder levar un equipo, senón, non sei, Laura, por exemplo, o Viviano, se quixeran entrenar para dar o equipo Benxamín, non poderían. No, teríamos que sacalo. Tenían que sacar o cero primeiro, 1, 2, 3. Entón, iso ahora mesmo cambia a nivel general, porque non hai tanta xente tampouco con formación para todos os clubs e para todos os equipos que teñen os clubs. O Tarragona, por exemplo, ten 7 equipos, o 8, o Unión ten 7, son moitos equipos e moitos títulos que fan falta. Entón, ao final, é complicado. Toca encher os cursos de entrenadores que non poden, ou menos xogadas. Eu, nese sentido, non son moitos diferentes. Marina entrena o equipo infantil, non vexo que teña especiales complicacións. Eu entreno os benxamíns, teño 2 nenas, evidentemente habría que ver de fora, pero eu non noto ninguna diferencia. Zaira entreno mucho en Santa Unión, en outra época, ela sí que pudo notar ao mellor máis cousas, pero bueno, as nenas que están ali xogan, eu non hago comentarios despectivos de nadie, de ninguén, de meus compañeros, de tal. É dicir, isto no sentido de que se está normalizando. É dicir, que non tenía razón no que pasou fai moitos anos, senón que ao mellor lo vistes. Pero sí que eu creo que se avanzou bastante, e no caso concreto do fútbol ainda máis, porque no fútbol cambiou, arrastraba máis presuizos nese sentido. O remo tamén cambiou moito, como decía ele, xa digo, que non puedo remar directivas, hai unha patrona do equipo senior que é unha muller, hoxe, a patrona no mundo de homes, que leva unha marcación de homes, hai sinais de cambios que temos que poner en valor e que hai que, por suposto, axudar a que van allá. Desde as administracións hai que apoiar, pero tamén hai que apoiar desde a casa, desde as entidades, para conseguir que isto vaya máis. Aquí na Radio Galega, poner un exemplo de cousas positivas que pasan, cando quixeron entrevistar o locutor preguntou polo adestrador e polo capitán do club, que é algo típico. E o club, o presidente, que fora, nese momento, chamou ao adestrador do equipo femenino, ao adestrador do equipo senior, a capitana do equipo femenino e ao capitán do equipo masculino. Son a señal. Fai 20 anos que levantaríanse só os homens. E ali estou representada a Laura, que representou a todas elas, e bueno, son pequenas cousas, e son importantes, porque ali estaban 180 nenos de pais das categorías baixas do club, e viron que ali, polo que eu vim, como se me equivoco, se nos tratou igual, todos. Por todos igual. Eso para un neno de 8 anos que estaba ali mirando é importante, para a nena tamén, porque ve que ali se dorme má relevancia. Na mesa que había arriba, onde estuveron antigos presidentes e xogadores, había unha muller que xogou fora no ano 71. Entón, o feito de que este ali é moi importante. Estuveran todos abaixo mirando. E ao final facer deporte, non facer deporte femenino, son os deportistas. O apelido é porque para competir, claro, con María Femenina, que nosotros mayores, que nosotros pequenos, non. Hasta de bens, competidos xuntos. Non hai ningún problema neso. Que máis? E por último, Zaira tuvo reconocimientos no Concello de Rianxo. No, a verdade é que estou moi agradecida porque levo 10 anos fora e sempre hai calquer cousa, sempre se acordan de mí. Elas poden dicir o mismo, que me dejan nada. Son demasiado modestas aquí, me parece. Antes preguntaste ti por eso, non é para formarse de... No, pero sí, levo moito tempo fora e sempre que hai calquer cousa, sempre se acordan de mí. A verdade que sí. Falabas tamén dos premios, os premios hai que distinguir entre os que están regulados por a administración. Xa, claro, xa. Ligas privadas. Xa está totalmente normalizado, todas as, bueno, creo, por exemplo, a carreira popular, que non son idénticos, nas cosas que dependen de administracións, o que teñen que ver directamente con as administracións, está todo bastante normalizado. É certo que, claro, comentaba Zaira, mas tamén hai o tema de televisión, hai intereses económicos, hai un tema de entradas, hai un interés de deporte espectáculo, que sei outro nivel, nós non estamos hai moitos máis ingresos, entón esa é a excusa que teñen para
Sí, o peor é a Federación Española ten os dereitos dos nosos partidos. Ti para facelo en streaming como faz, tens que ter un permiso da Federación porque en realidad eles teñen os dereitos. Eu o único caso que coñezo de asociación privada que fai é que houve moita polémica, de feito, habitualmente, o sea, de xeito periódico levanta esa polémica, entonces, no Grand Slam, que eu sei por nos 4 grandes, é obligatorio, porque os números e demais, os premios por ambos a mellor son idénticos. É bastante polémico, pero xa fai uns anos que é así, pero bueno, ao final hai xente que defende que sí, outros que non, pero bueno, a realidade é que sí, é un paso máis. Xa, pero bueno, eu tamén o vexo no da percusión en plan nos medios do deporte feminino, especialmente do fútbol, tamén o vexo un pouco a responsabilidade do consumo e tamén se visibiliza o político que é o noso consumo, porque en relación ao que consumamos ou deixamos de consumar, pois despois terá unha repercusión ou outra, é unha percepción ante a xente que ao final vai poñer os cartos para que esas competicións sexan posibles ou outra. Pero bueno, eso. E agora? Eu agradezo que pensarades en alto, porque son perfectamente consciente de que a pesar dos indicadores positivos que podemos ter na nosa contorna, sei que sigue sendo necesaria a valentía e a coraxe para sentarse en esas cadeiras e dicir en alto que vos pensades sobre esta temática. Así que, moitísimas gracias por pensar en alto. Bueno, pois supoño que damos por finalizada esta palestra. Estou moi agradecido que o Concello de Rianxo me invitara a vir aquí e tamén grazas a vos por vir, obviamente, por vir tamén, que sin vos non sería posible, sin as mulleres rianxeiras que practican deporte, porque de eso se trata a palestra. Bueno, moitas grazas. Levantamos. Yeah. Mira que deixa de viajar. Que la vai,